O Concello de Muros pon en marcha o Obradoiro Dual de Emprego o en Monte Feixa, unha iniciativa que desenvolve xunto ao Concello de Carnota en a que 20 persoas desempregadas recibirán formación e realizarán traballos forestais. Xa está en marcha o novo Obradoiro Dual de Emprego promovido polos concellos de Muros e Carnota. O programa permitirá que 20 persoas melloren a súa cualificación profesional ao tempo que desenvolven tarefas prácticas remuneradas relacionadas coa xestión forestal e a conservación de montes. A iniciativa impartirá formación en aproveitamentos forestais e xestión da biomasa forestal, así como en actividades auxiliares de conservación e mellora de montes. O obxectivo é facilitar a inserción laboral dos participantes nun sector con demanda de profesionais cualificados. Van entrar 13 persoas do Concello de Muros e 7 persoas do Concello de Carnota. A verdade é que é unha oportunidade que a xente debería valorar e ver a riqueza que ten. Isto non é unha contratación máis. Os participantes combinarán formación teórica e práctica profesional remunerada. Ao rematar o Obradoiro obterán unha acreditación que lles permitirá mellorar as súas opcións de acceso ao mercado laboral. Saen daqui, é certo que van estar durante un ano contratados, traballando, levando a cabo distintas tarefas, pero sobre todo é unha oportunidade de formación. Vais acabar cando se acabe o Obradoiro, aqueles que o realicen completo e que acaden os obxectivos van ter unha titulación laboral pola que poder desempeñar, neste caso, pois temos actividades auxiliares de forestal e máis obradoiro de aproveitamento forestal. Dende o Goberno de Muros sinalan ademais que as especialidades escollidas responden ás necesidades actuais do sector e ás oportunidades de emprego existentes na contorna. Creemos que a día de hoxe son dúas especializacións que teñen moita acollida. De feito, polo que me comentan, a xente que se presentou ao Obradoiro, a gran maioría preséntase de verdade interesada na temática, non veñen a velo como un subsidio de, claro, esa idea que hai a veces de, voume apuntar, que é o que hai, non? Veñen que a aproveitar a formación, que é o que a nos interesa. O proxecto conta cun importante investimento público que inclúe os salarios do alumnado traballador, o persoal docente e administrativo e tamén os materiais necesarios para executar as actuacións previstas. Estamos falando de que o custo do Obradoiro son o de 20 persoas que están contratadas durante un ano, os salarios máis a seguridade social, máis os profesores, directores e persoal administrativo do Obradoiro. É un gasto considerable, aparte do material que se precisa para levar a cabo as tarefas que se van a realizar. As actuacións desenvolveránse tanto no municipio de Muros como no de Carnota durante os próximos meses, coa previsión de que o alumnado complete a súa formación cunha experiencia laboral directa e cunha cualificación que facilite a súa incorporación ao mercado de traballo.